bueno, a ver, ainda non... Chulo, Mira, hai algún da casa que hasta ben de verde. Ti tamén? Oye, moi ben, Sodes aquí... Penide, ti non traes nada verde? Nada. Seguro? Mira os calcetíns. Non, mira a chaqueta. Non, a chaqueta de... Bueno, por nada, oye, moi bons días. Moitísimas grazas por acompañarnos un venres máis nunha sala de prensa que, como vedes, xa ten un aspecto distinto. Aquí tamén tendemos pontes. E hoxe imos a falar de cultura e medio ambiente. Iniciativas que enmarcadas nestes eidos e que van a supoñer un investimento superior ao 1.000.000 de euros. E comenzamos no ámbito da cultura coa concesión de subvencións a 29 escolas de músicas que realizan a súa labor en 21 concellos da provincia e pero ao cal destinamos unha contía total de 90.000 euros. E logo xa en materia de medio ambiente concedemos dúas subvencións a dúas empresas para a posta en marcha de instalacións de agrocompostaxe por un importe total de 900.000 euros. É unha cuestión, a última, terceira, que está fora do que é da orde do día da Xunta de Goberno, pero que si vimos a anunciar que a aprobación dun convenio para a protección dos cultivos de castaña na nosa provincia. Ben, para entrar xa en materia, para debullar estes asuntos que lles comento, como saben, un dos eixos da acción da Diputación é o apoio á difusión da cultura. E hoxe imos falar de música. Na Xunta de Goberno aprobamos as subvencións dirixidas ás asociacións e entidades que cunha labor esencial xestionan as escolas de música da provincia. Estas subvencións vailles a permitir sufragar os gastos de funcionamento destes centros. En total, concederonse 29 achegas para outras tantas asociacións e suma un orzamento total de 90.000 euros. Desenvolven a actividade en 21 concellos da provincia e as axudas concédense por concurrencia competitiva, onde se ten en conta o número de alumnado, o número de profesorado, o orzamento de gasto e mesmo tamén as especialidades que se imparten. No marco, xa outra cuestión que ten que ver con medio ambiente, xa digo, no marco dese compromiso con medio ambiente e a sustentabilidade, hoxe na Xunta de Goberno aprobamos a mobilización de preto de 900.000 euros en axudas a destinar a impulsar a agrocompostaxe en empresas. Falamos dunha liña de axudas que puxo a Diputación a disposición de entidades, de empresas, de cooperativas e personal autónomo da provincia para axudarlles na adaptación das súas instalacións a realizar a compostaxe dos seus biorresiduos. E facelo, ademais, en concordancia coa fracción orgánica dos residuos municipais da súa contorna. É dicir, aproveitar os biorresiduos da súa actividade agrogandeira e combinalos cos de orixe doméstica procedente de composteiros municipais para fertilizar os seus solos. As subvencións podíanse destinar tanto para executar as obras como para tamén a adquisición de maquinaria para levar a cabo o seu proceso. E aquí o orzamento que había destinado inicialmente era de 1,5 millóns de euros e presentáronse esta convocatoria 6 entidades e finalmente 2 foron as que cumpriron os requisitos. Son Bodegas Martín Codas, que recibirá 600.000 euros, e Viñas e Terras do Pazo SL, que recibirá unha axuda de 257.000 euros. No caso de Bodegas Martín Codas, a achega vailles permitir construir as instalacións nas que compostarán os residuos propios. Estes equipamentos vanse a situar en San Salvador, no concello de Meis, e terán a capacidade para compostar 3.357 toneladas de residuos ao ano. Se falamos de Viñas e Terras do Pazo SL, na súa instalación de compostaxe de Tomiño, ali van a xestionar residuos propios procedentes da poda dos viñedos, dos restos orgánicos procedentes do seu comedor e biorresiduos de orixe doméstica procedentes da recollida municipal. E aquí a capacidade de compostaxe calcúlase que será de 354
toneladas de residuos ao ano. E seguimos a falar de medio ambiente e economía. A min gustame facer fincapé na importancia que para este goberno da Diputación damos a cooperación entre institucións e tamén a colaboración público-privada. Para que? Pois para sacar proxectos beneficiosos para a nosa economía e para a sociedade da nosa provincia. Por iso, hoxe veño de anunciar un convenio a 4 bandas. Un convenio para acabar ca podredume da castaña que está a provocar un patóxeno emerxente. Neste proxecto, bautizado como Soutosan, participan, colaboran a Deputación de Pontevedra a través da Estación Fitopatolóxica de Areeiro, que é un referente no control de plagas, Fauna Útil SL, Fundación Universidade Galega e IXP Castaña de Galicia. O proxecto ten un orzamento de 180.000 euros para o que se solicitarán fondos europeos e a Deputación asume unha achega de 70.000 euros. Das 4 entidades que colaboran, pois é a que aportaría unha maior cantidade. 69.000 euros será o que aportará Fauna Útil, Fundación Universidade Galega 22.000 e IXP Castaña de Galicia 19.000 euros. O proxecto vai se desenvolver en 4 anualidades. E o obxectivo é ofrecer un tratamento biolóxico en forma de extracto natural e sostible. O remedio vaise elaborar a partir dun residuo de sementes de camelia, un remedio natural, de proximidade, de eficaz, e moi cuidadoso e respetuoso co medio ambiente para unha enfermidade que a día de hoxe non ten cura. E aquí os obxectivos que nos marcamos é que este proxecto sirva para reducir a incidencia nun 60-70% a través da aplicación deste extracto de camelia. Tamén nos vai a permitir ter un mapa de risco da enfermidade. Eu, pola miña parte, era o que tiña a ben comentarvos e quedo ás pensas das preguntas que poidades e que irades formular. Do edificio de Santa Clara. Bueno, nós aquí xa é coñecido, porque así o trasladou o vicepresidente Rafa Domínguez, que é o responsable do Museo e de Santa Clara, tamén dos asuntos que teñen que ver, entre outras áreas, dos asuntos que teñen que ver ca cidade de Pontevedra, e aquí nos chegamos, analizamos o que é o proxecto e vemos cousas que non nos encaixaban. Isto, xa se ten manifestado, e o que facemos, sí, a esencia coincidimos plenamente, pero sí queremos avanzar a traballar hacia o camiño que debemos entender nós que debe ter Santa Clara. Non podemos entender, por exemplo, que se destruyan uns xardís para ter ali un depósito de restos arqueolóxicos, por poñer un exemplo. En ese sentido, lóxicamente, con moi bo criterio e con toda a celeridade que lle está dando o vicepresidente Rafa Domínguez, porque para ele é unha das prioridades asentarse co estudio que redactou e foi gañador do proxecto. En esa liña de colaboración e de, en todo momento, quererlle dar forma e acorde aos criterios que nós entendemos que debe ter en conta, é no marco no que hai estas reunións de traballo co estudio, que en todo caso van a dar seguramente que boa cumplida do que pretende o vicepresidente e, por suposto, que é o que pretende a cidade de Pontevedra, que ao final de contas o vicepresidente está recollendo a sensibilidade dunha amplia maioría da cidade de Pontevedra. Bueno, nada. Moitísimas grazas e bo día. Oye, as sillas eran deste color, cando... Que?